tal se vos levantades e vos vedes así no vídeo todas, tendesvos que chegar a ver. Moi boa tarde, miña querida xantiña de Polo Mundo Adiante. Hoxe estou aquí outra vez na comunidade de Baroña, levantadevos e videvos, cada un que se busque por aquí. Tendesvos que chegar a ver. Estou aquí en compañía desta xantiña que vamos a facer a segunda parte da saga de contos, historias, lendas e demais cousas que... Traedes moitos contos preparados? Bueno, non hai. Traen moitos contos preparados? A ver, salen despois así. Salenlle de corrido, aquí salenlle de corrido. Por eso salen así, despois así como vamos indo. Ai, tamén eu sei. Ai, tamén eu sabía que eu xa me acordaba de... Desde que estaban enganchados na silveira. Imos alá. Sí, desde que se enganchan. Benvidos ao segundo capítulo de Historias das Silveiras. Non, Contos das Silveiras. Como era? Algo así. Contos das Silveiras. Se nin a presentadora é capaz de acordarse do título. Quen nos vai a empezar a contar o conto? Non, vos non trae nada, non vai pasar ainda despois. Vos empezar por ele. Ala, Esta no fío. Monche sabe. Eu sí que distingo o sonido da campaña que está dorida cando vai a morrer alguén. Sona despois como se isto era dorida a campana. É un sonido de dolor. Eu sinto e dixo, mima, vai morrer alguén. E ao mellor a semana seguinte ou así, pois morre. Noto eso, enseñoume miña nai, acróme miña nai a dicir, mira, xita a campana, está dorida. Dorida, dolida. Dorida. Dorida. Dicía miña nai, Sí, dicía dorida. Cando o ano pasado, así, a unha compañera que estaba unha amiga, dicía yo, mima, vai morrer outra persona, porque mira así na cámara. Que lle sinto, yo? Non notas como acaba o sonido? Non noto nada. Como chorando, como Chorando, gemindo. gemindo, sí. Agora se me acordou un. Ves? Eu non é famosa, que me dirá que estou famosa, hai tempo. Entonces, non foi falta que vos día que non había taxi nin cousa desas, se queres ir ao baile, vas a andar a Taragoña. Entonces, xuntábamos ese grupo de mulleres e fomos ao baile. E cando viñemos, a sobrinha do cura andaba no noso grupo. Era un día, non sei se te acordas dela. E resulta que había que levála a casa. O conto de medo é Camposanto, cosa desa. Entonces, fomos no grupo levar a sobrinha do cura e había que pasar polo cementerio e depois era a casa a reparar. E claro, algunhas traían mozo e, por exemplo, esta viña sin mozo e máis outra máis. Entón dixemos nós, mira, a que teñemos que ven a levar a Erundina, nos sentámonos aquí as dúas e esperamos que veñan. Non había luce, porque agora hai luce e de todo. E onde hai o cruce para a traba, a pista aquela, aí non había a casa que hai agora, había unha finca e un muro. E Gloria, mas sentámonos no muro a esperar que os outros foron levar a... Que pasa? Ven un grupo de mozos de traba, todos anchos, a contar contos de moto, non sei que, non sei. E digo yo a outra, roncamos, e a ver que fala. Roncamos, mima, calaron, pero claro, depois o medo tiñamos nós, porque non sabíamos de marchar, quedaron caladiños, e non caladiñas tras o muro. Hasta que as outras foron dar o viaxe, viñan de volta, todas tranquilas, non sabían que pasaba, viñan falando. Claro, eles ao ver que era xente que falaba, empezaron a chamar o que non había. Eso non se fai, eso non... pero vos que tedes estades mal, que le viñan todos tranquilos. En canto discutiron o que faz, que non faz, non metemos no medio do grupo e corre. Ese é o meu chiste. Pero como lle roncaste? Metemos un susto que nin dá, non? E como lle roncaste? Que sei, eu xa pensei... dúas atrás do muro. Que malvada. Adiante, corre. É un conto, gustouche? Sí, gustoume. Sabes como di miña nai? Aí vai o meu contiño tiradolle polo rabiño. Foi verdade, ademais. Non, o tamén é verdade. Sí. Estamos falando desta muller de cando sona a campana, non? E resulta que nós tínhamos, cando mastín na casa,
Resulta que o can, pois, cando a miña filla toca a flauta traveseira, tal, estaba estudiando, e o can que cada vez que la tocaba, sonaba, se ouveaba. Entonces, nunha desas, eu só sabía, e dicía a rapaza, vai tocar outro lado, que non se oia o can e tal. E salme a veciña por arriba e dime ela, oiches, ten que haber difunto porque está o can a ouvear seguido. Xo, como? Sí, está. Xo, non, que é por a rapaza que está tocando a flauta. Non o. E o can, claro, estaba seguindo o ouvear polo carajo da flauta. Difunto, gracias a Dios, non había. Moitas veces que alguén nos ve, bueno, eu vinos tamén, corvo negros, non? Cando están os corvos en riba da casa del can. Mal augurio, Dios. Claro, o corvo negro non sale dali. Bueno, deso tamén sei un conto que contaba sempre miña abuela, que antes iban para o mato, bueno, para o batume, pero chamaban o mato. E iban no carro e levaban un par de pallotes para lle dar de comer ás vacas no carro. Entón, claro, meu abuelo levaba o carro e eles iban deitaban, ela iba deitaban uns pallotes no carro, porque iban a longe. Entón, tamén iba, e de repente veu unha luz salir dun curral e así veu a calar. E dixo, ai, Dios mío, iso que é? E asustouse. Pero seguiron para o monte e non fixo caso. E o outro día, cando viñeron, morreu unha persona nesa casa. E daquela non había luz, nin farolas, nin nada. Xa, ela asustouse porque veu salir unha luz Porque veu desa salir casa. unha luz así como un reflexo. Sí. Pero non veu nada máis. E asustouse, claro. Dixo, ai, mi maca, non sei que pasa. Que vin. E dixo, non vi nada. Porque ele iba co carro cojando e o outro iba deitado nos pallotes. E claro, veu. E o outro día morreu nesa casa unha persona. Bueno, da seda. Ah, sí, é verdad. Que dixestes o outro día tamén. Pero olor a cera sin haber velas. Si, a verdade, chegache a seda, aquela non hai moitas velas, seda. Dixe, mima, como chega a seda vai haber morto. Efectivamente, poucos días morreu. O conto que contou el tamén do can, iso pasou nos anás, os cans saben moi ben eso, porque eu acórdome cando morreu miña abuela, eu xa estaba casada, xa era grande. Estábamos na casa, e, bueno, miña tía foi a dar de comer á noite, e ela estaba ben, que comeu as papas e todo. E foron para alistar os animales abaixo, e eu, bueno, quedei en riba cos rapaces, e cando... porque ela xa estaba mal, que lle deron itus, pero, bueno, aquel día comeu, xa non ben. E foi para baixo tamén para comer aos animales, e resulta que acabou de comer aos animales e chamou por o can, para lle botar de comer. E o can non saleu, e dixo ela, carajo, pero este que carajo ten? Estín nada, Estín non saleu de debaixo do carro, non houve maneira. E resulta que ven para arriba, ela máis miña nai, chegaron arriba, foron andar a miña abuela, chegaron ali e estaba morta. E chamaron polo can, o can non saleu de onde estaba. E dixía ela que iso que os cans que saben moi ben cando morre o can. Sí. E cando morreu meu abuelo, cando morreu papá José, María Rosa, eu tiña 9 anos, e tiñamos o can, o can estaba no coberto. E resulta que ese mismo día, a mañá, saleu polo portal e debía ir, non sei onde iban meus pais, para o Galeira, Iban para o Fontenlo, para cocas vacas. E o can subeu hasta onde estaba para a habitación de papá José. Subeu hasta arriba. E di, coño! Foron eles para a leira, e despois foron nos chamar que morreu o meu abuelo. E o can subeu por a escalesa hasta xunta, non sei se iba a despedir. Que nunca subía, Que logo. nunca subeu. Nunca subía. E eles foron para a leira do Fontenlo, encanando o coque de mocha, e dixía que as vacas, e as vacas ao alto non comían. Dixo, as vacas non pasían, pasa as vacas que non pasían, que non comen, as vacas ao alto, mira. E foron nos avisar que fallece, que, bueno, foi o día que morreu. Que hai personas que presinten cousas de mortos e cousas deso? Si as hai. A ver, eu podo dicir claramente que si as hai, porque nos tuvamos na familia e tuvamos na cerca e todos. Íbamos para a fábrica e baixábamos pola pista abaixo xusto na beira da carretera onde o río deles.
Antes o hórreo estaba na esquina, de outra forma. María iba para traballar e veu a seu abuelo subir polas escaleiras arriba do hórreo. E seu abuelo estaba cego xa. Xa había tempo que estaba cego. Entón, ela veu e dixo, logo, que José, como vai para o hórreo a esta hora, que pode caer. E dixo, falaba, pero non lle pode falar, non vai a ser que ao mirar para atrás cae. E claro, ela foi, baixou a pista e puxose na porta de Inés a esperar o autobús. E cando ven da fábrica, morreu. Nada máis o meu abuelo era cego, non salía a ningún lado, non vía nada. Non salía, claro, por iso era extrañado velo. Claro. Eu, cando era pequena, o de aubear os cans, eu penso que é común no mundo inteiro. Pero nós hasta salíamos, eu non quería porque se tiña medo, pero mirábamos onde aubeaba o can. Se aubeaba para a porta da casa ou se aubeaba para a aldea. Eso sí. Entón, se aubeaba para a porta da casa... Se aubeaba para a aldea... Oh, mira, que te toque, que reparta Dios, suerte. E vamos repartindo. As vacas era un negocio de traballo, todo o que ti queiras. Na miña casa había, bueno, na miña penso que en todo o mundo, había en todo o mundo rural, animales e tal. E meu pai era unha vellos, e unha tía miña casa cerca, por calquera detalle viña. José María, mira, pásame isto, José María, a todas horas. E ben, ele chegou e dixo, ai, José María, que desgracia a miña, que che pasou? Fun traballar cas vacas todo o día, e as vacas ben. E chegou á casa, botolle de comer, outro día a mañá levántome, e as vacas a mea paerra. E, Dios mío, que enfermara unha, pero enferman as dúas a xunta. Eu non sei que pode pasar. E dixo, bueno, pues vamos a mirar a ver que pasa. Foron mirar. Dixo, María, e se te quita as voceiras? Ai, me cago na puta. Minha pobre animal. Estaban as vacas sin comer porque tiñan posto o boqueiro. Que tamén é Home. de máis de 50 anos. Eso non Pero é un conto de verdade, de verdade. É unha historia. Bueno, ten un pouco de todo. Nada, é un parloteo entre unha parexa da mesma aldea, digamos. Déñalo. Sí, a ver. Entón, pensa así, boas tardes, Maruxiña, vouche dicir unha cousa. Se ti me queres a min, eu non me caso con outra. Que te quero ben, o sabes, non precisas preguntar. Hai un ano que che dixe que me quería casar. Ti tomácholo a risa, pero eu digo de verdade. Ando buscando muller e non a poido atopar. Pois se ninguna te quere, por algo malo será. Será que ti non eres bo ou non cumples traballar. Todo iso non é certo. Eu quero me casar, solamente que as rapazas dicen que son un larchán. Se o dicen non se engañan, porque ti eres un boquillas, andas xogando con todas e non cumples con ninguna. Todo iso non é certo, pois é por pasar o tempo, ti eres a máis preferida que teño no pensamento. Ti non me veñas con contos, que a ti non che fago caso. A min queresme como a outras, por me facer outro tanto. E ti de mí non te fías, contigo vou ser formal. Dame un biquiño, Maruxa, e non me faga rabiar. Se queres que che dea un bico, lévame xunto ao altar. E despois de casadiños, bicos non che han de faltar. Se un biquiño que che pido xa te pon tan enfadada, que será se che pedira outra cousiña máis rara. Teño feito o xuramento, mentras que estea solteira. Nin ti nin outro lambón me toquen na faltriqueira. Pois eu teño que saber se non me caso contigo, que tamén ti podes ter algún defecto escondido. Sácate dai lambón, lengua de cadelo mouro, que xa non te podo ver nin que te cubran de ouro. Pois eu tampouco te quero, ollos de gata mamada, que te tes por boa moza e para min non vales nada. Se che der o que ti queres, sácate dai lambón, que pareces un leireante, se che dou unha patada non ves a terra cai diante. Deixareite cara fea por non oírte ladrar, non vayas facer comigo algunha barbaridade. Se che der o que ti queres, sería unha boa rapaza, pero como non son parva, xa podes irte para casa. O mozo marchou correndo e a moza quedou dicindo: esta saleuche torcida, que vai ao demo contigo. Este era un... Isto foi verdade, contaba el que era verdade, que era un rapaz. E eran dous veciños, e antes non había que comer como agora. Entón, un tiña unha figueira,
e o outro sempre lle iba a roubar os figos, pero como se levaban ben, non lle quería dicir nada, pero sabía que era ele, e dixo, que vou facer para que me deixe de ir aos figos, porque teño que pasar eu sin comer, porque os come ele, pero tampouco se quería poñer a mal. Entón estuvo a pensar, e dixo, cando chega a noite vou facer a Santa Compaña. E vai coller unha sábena, e cando o outro estaba na figueira, ele colleu, e empezou a beixar polo camiño que beixaba por onde a figueira. Entón colleu un farol e viña ca aquela e día, alma perdida que vas na dianteira, colle ese corvo que está na figueira. O outro xa se tirou abaixo, escapou a correr. E non volveu máis a ir aos... Home! Santo remedio! E despois contaba ele xa cando pasara o tempo, despois ríanse os dous, e día, que me houben de matar, e dicía o outro, o que caera da figueira, e mira que me houben de matar, e día, home, que ti tampouco non deixabas de ir aos figos, eu non me quería poñer a mal, e que xa non me que inventar. E contaba o meu sojo, iban con un para enterrar, e levábano na caixa, entón dixo un, onde ides con ele? Ímolo enterrar que non ten que comer, e ímolo enterrar que diz que o enterremos, que quer morrer. E vai dixolle, bueno, pois parada aí, que quero falar eu con ele. E vai dixolle, mira, douche un pouco millo, e que non che enterren, que comes. E dixolle que iba na caixa para enterrar. Molido ou por moler? E vai dixolle o outro, por moler. E dixolle, pois que siga de teatro. Non quería ni moer millo. Así é que... Sigo entero... Mirad aí eso! Miña nai di moitísimo, sigo entero para diante. Digo moitísimo, o sea, cando parase por calquera cosa, ala, sigo entero para diante. Se calaba mentira. E vinha por aí. Ai, pois mira que iso contaba moitas veces, Miña nai mandou unha erva, vai ao carallo Fousiño. Collín a chave do baño, jodinlle a pipa do viño. Xa non foi a erva que dou a beber o viño. Estes eran dous vellos que foron para o curral para comer aos animales. E claro, xa tiñan bastantes anos, xa estaban os dous velliños. Entón, cando acabaron de comer aos animales, viñeron para dentro e sentáronse na lareira. E estaban sentados na lareira e dille ela, home, ai, Manuel, hoxe moito me cantou esta lareira. E dixolle, ai, Dios, Paje María, que hai ben tempo que non estás así quente logo. E dixo, ai, pois sí, estou moi quente. E dixo, mira, é mellor que vayas para a cama, é que me esperes ali, que a ver se me quento eu, e vou para onde a ti, e a facemos algo, que xa hai moito que non facemos. E dixo ela, ai, bueno, logo, pois déxame cantarme ben, achegarme ben aquí ás ascuas, e vou mindo. E vai, resulta que ela marchou para a cama, e vai, ela estaba ali na lareira a cantarse, e vai, dixo, bueno, agora estou ben quente, vou eu para facerme o traballo. E vai, chegou, levantouse da lareira e foise para a habitación, pero chegou a medio do pasillo, e baixouse o bicho. E dixo, coño, teño que volver para a lareira, que non podo estar así. E vai, foi de volta para a lareira, e resulta que se puxo ali, e así que se cantou, dixo, ai, agora vou, que agora estou ben. Foise, chegou iba a chegar á porta da habitación, a ras, volveuse a beixar. E dixo, me cago en Dios, mas hoxe ainda non vai a ser. E xa que ela estaba quente, a vai foi de volta para a lareira, e dixo, Dios, pois agora estou quente, como vou facer para que poda chegar onde ela? E dixo, pero que vou a timañar. E vai colleu, e dixo, está aquí a tixola. E vai colleu a tixola, encheno de ascuas. E vai, puxo ya así por debaixo, e foi con ela. E iba polo pasillo e dixo ele, ten cuidado de non te beixares, que senón xa sabes o que che queda. Queda asada. Isto era os de Vilar, é unha aldea pequena, pero todos moi amontonadiños, non? E entón dixía, contábanlle, os chistes sempre eran para eles, e dixía, valientes os de Vilar, un corvo levoulle un home, non lle puderon quitar. É verdade, e pois o meu pai era un home que non quitades con moito sentido do humor, era así, moi simpático. Andaba ao mar, en Portosín, e unha vez, nunha época, pois, os de Camariñas denunciáronos porque diz que botaban bomba
para o peixe, tal e cual, que se usaba en algunha época, agora non sei. Entón denuncianos, entón había que ir ao xuicio, cando lle tocou o xuicio, tal e cual. Entón teñen que ir a declarar todos e tal, entón dixolle o patrón, ele como así, andaba sempre, bueno, con o seu sentido do humor, ten cuidado, José, lo que di, mira que non andes con bromas, que, a ver, a cousa é seria, a ver que se nos vamos meter aí nun lío, non te poñas con bromas, que además o que fai as preguntas é un tipo moi serio, dixo, bueno, se é serio, xa se rirá. Entón, bueno, lá foron para declarar, non? E tranquilo. Eu, como ele me contou, entón, chegou ali, bueno, que preguntas sentouse ali, e dixo que o que entrevistaba, bueno, é usted José Rodríguez tal, sí, está anda usted no barco tal e cual, sí, canto tempo hai que anda aí? Pois 20 anos, entón será usted o máis vello do barco, sí, é o máis patrón. Entón dixo, bueno, usted que fai? Canto en barco? Que fan? Pois, mira, eu canto en barco, o barco ten uns tubos ali abaixo, se dixen así, eu meto-me ali, poño-me ali deitado, e hasta que o patrón diga arriba, non me levanto. Bueno, estando usted no barco, estando usted embarcado no barco, veu botar bombas? Dixo, sí. Cando son as festas en muros, en camarillas, desde o mar, vemos as bombas todas. Non, hombre, non. Non, hombre, non. Bombas para el pescado. Para o pescado. Serán os barcos que non teñen aparello. Porque nós temos un aparello, e xe fixen así que a barca todo nova. E eu dixo a don Joaquín que o noso barco é o máis grande do porto. E dixo, bueno, usted ha tenido alguna vez problemas con la justicia? Estuvo detenido en alguna ocasión? E dixo, sí, señor. Entón levantouse e dixo, estaba sentado, levantouse, ¿cuándo y por qué lo han detenido a usted? Dixo, pois mira, usted a mí detuveronme no 44, porque me chamaron para a Marina e tuveron mala detenido 2 anos. Hombre, pero eso é obligatorio, eso é todo o mundo. Bueno, sí, obligatorio foi, porque pola miña voluntad non iba. Pero bueno, aparte deso, estuvo usted detenido en alguna outra ocasión? Se me ve, entón dixeme, pois desde aquel ainda non me volveron a chamar. A ver, o matrimonio foi un do cura. Entón dixo o cura, e logo vos, con tantos anos de casado, nunca discutistes? E dixo, non. Non me digan ustedes que con 50 e pico anos de casado nunca discutistes. Dixo, non, desde o primeiro día nunca discutimos. E logo? E dixo, o primeiro día salimos para a luna de miel, ela empeñouse que quería ir no seu carrito de caballo, que era moi bonito, mas tiña o seu cabaliño que lle quería, que o encantaba. E fomos. Cando íbamos polo camiño, o cabalo puxose un pouquinho bravo. E ela dixolle, uno. Entón, bueno, o cabalo puxo máis mansiños, pero xa está un pouco máis cansado, e volveuse a poñer bravo. Poñerse bravo, dixolle ela, 2. Claro, cando iban a chegar á porta do hotel, o cabalo xa non podía máis, levantouse ao relinchón e tirou unha ao chan. E ela, claro, encheuse de barro. E dixolle ela, 3! Colleu unha pistola e fixo plum, plum, plum. E matou o cabalo. Entón se dixo, asesino! Asesina, é iso que dixías que lle querías tanto. E logo se lle querías tanto como matastes ao cabalo, ti eres unha asesina. E dille ela, 1. Desde ese día, señor cura, non volveu. Terra vai na proa, Camariñas vai no mar, Santa Lucía de Ribeira, por a do Caramiñal. Eu tamén choro, eu tamén choro, cando non me alumean meu ben eses teus ollos.
para bolos, castiñeiras, para rapazas bonitas, Santa Uxía de Ribeira. Eu tamén choro, eu tamén choro, cando non me alumea meu ben, estes teus ollos. Acabamos así. Alá, por exemplo, na ponte de Santo Tomé, mas na Pontella de Artes, era onde se reunían, porque esa noite era a noite na que se xuntaban as bruxas para formar os aquelares e saber que lle iban a facer a cada vixiño. E se había alguén que as fora mirar, enchíaos de piollos. Pero de piollos pola cara abaixo. Sí, de non poder quitar os piollos en todo o ano. Sí. Na ponte de Santo Tomé e na Pontella de Artes, na noite de San Juan, e non había quen fora mirar. Por si acaso. Oístes alguna vez iso de cando tiña un meniño que nacía cas perniñas tortas? Entra vinculado, chamamos. Vale. E entonces aquí había un aquel que ya a nai Sí. ataba as pernas ao meniño. E levaba unha encrucillada, Sí. a un cruce de Catro camiño. camiños. A un cruce de camiño. E entonces ela levaba unha tixeira na mano. E dicía, a primeira persona que pasaba polo camiño, dicíalle que se lle fan aos presos, se había unha persona que quixera, que soubera e que quixera facer o ben, dicía, os presos seibas, moi ben, daba a tixeira, cortaba a corda e para a casa. Pero ao mellor é que vai encontrar como dice, os presos prendense máis. Tiñase que marchar que a criatura para a casa e outro día volver outra vez. Sí. Eso Eso teño escoitado, Sí. Eu iba a dicir que tamén se dicía que o día a noite de San Juan que iban as bruxas lavarse a fonte. Iso sí, acordouse unha hora mentras que estaba o conto andando. Iso sempre se dixo. De noite non vayades á fonte que van as bruxas, despois das 12 da noite, van as bruxas lavarse á fonte. A ver se vai. A ver. Xacinto dos Carafunchos tiña unha tía na casa, que todos ya conocían por Pepa de Calabaza. Era solteirona e estaba enferma na cama. Cunha pouca calentura xa facía unha semana. E como queiras que a febre, que en vez de baixar subía, foi a muller de Xacinto buscar o médico á vila. Pasou por o consultorio, bastante preocupada, e preguntoulle a don Xulio que era o que lle pasaba. Eu veño aquí a contar que está a tía Pepa enferma sin se poder levantar. Ten a garganta inflamada e algún calor na testa. E temos medo que pase na cama os días de festa. E se o que ti che acorda, a festa do carnaval, don Xulio na nosa aldea e a festa principal. E direille francamente, sin rodeos nin embrollos, que se morde tía Pepa non hai que faga as filloas. Usted recéteme ben, e poñolle o maior cuidado, que se xa anda ben a tempo a de levar un regalo. Escribeu 2 recetas e explicoulle o tratamento. Unha dádelle por fora e outra dádelle por dentro. Marchou correndo á farmacia para as medicinas comprar. Tan pronto a despachar, marchou correndo ao lugar. Atravesou o corral ca cestilla na cabeza e cando chegou á cociña pousou encima da artesa. Xacinto estaba sentado nun banco á beira do lar. E ao ver a Rosa diante empezoulle a preguntar: como che foi pola vila, co médico e o boticario? O médico lle quedar unha cabrita ou un jalo. Na botica 7 pesos e paguei observando, por certo cobra ben para vivir paseando. Traes 2 medicinas, e como llas hai que dar? Agora está o lelo, que non me podo acordar. Non sei se a cada 3 horas son unha cucharada sola ou se me dixo que eran 3 cucharadas por hora. Daremos entonces 2, se de certo non sabemos, que antes de darlle de máis é mellor darlle de menos. Entraron na habitación onde Pepa se encontraba, doulle 2 cucharadas da medicina cambiada. E despois hinchou de tal forma que o mirara daba medo. Completamente asustada, Rosa volveuse para a vila, para contarle a don Xulio o que a Pepa sucedía. A tía máis o teu home era mandarnos prender. Pola ignorancia dos 2 matastes a vosa tía, o que pelea con vos está no inferno en vida. Aseguroche que podes pasar pola funeraria e levarlle unha caixa para mañá enterrarla.
E aí se volta. Pobre! Por Por eso é verdade que me dixeron, dou unha para dentro, ou dou outra para fora, non lles puxo nada. Claro, eles que sabían como era que fora máis de dentro. Pois que reparta o corpo, dale dúas. Bueno, podíamos seguir, pero aquí a miña amiga di que xoga España e aquí hai que ir a ver o partido. Hai que ir a ver o partido, que se xoga España vai a gañar. É futbolero, dices. Hasta a próxima. Bueno, a ver si traen máis gana, a ver si para a próxima traen máis gana de falar, porque esta xente hoxe vem así un pouco así, porque traían moito cansancio, que foron a plantar o millo. Acumulado. Foro bote de festa. Bueno, pois nada, Maruja, estás de dando a espalda ao Ai, chiripao. vai, hombre, veña. Hasta logo. Hasta logo, hasta a próxima. Veña.